Ola, alumnado de cuarto da ESO, imos agora a calcular a ecuación dunha recta paralela a unha dada pasando por un punto, pero a maneira na que me dan esta ecuación é unha das que coñezo, concretamente é a expresión continua de unha recta. Entonces eu, ao ver a ecuación continua da recta, sei xa ler un punto polo que pasa esta recta, que sería o punto 3, 1, e tamén sei ver un vector director desta recta, que sería o menos 5, 8. Por lo tanto, como coñezo o vector menos 5, 8, sei escribir a pendente desta recta. Concretamente, a pendente desta recta, pendente... Bueno, primeiro, o vector, acabo de decirvos que é o menos 5, 8, e polo tanto, a pendente é igual a 8 dividido entre menos 5. Sempre a pendente dunha recta que ten de vector UV é V dividido entre U. Por lo tanto, a coordenada I dividido entre a coordenada X. Esa sería a pendente da recta. Como me están pedindo a ecuación dunha recta paralela, quere decir que ten a mesma pendente. Todas as rectas paralelas teñen a mesma pendente. Por lo tanto, se me falan desta recta, eu saco que o seu vector é o menos 5, 8, saco inmediatamente que a pendente é menos 8 quintos. Bueno, estos sabedes que nos gusta sempre escribir o signo fora, non no denominador. Menos 8 quintos, polo tanto, a pendente é menos 8 quintos, e agora teño que escribir unha recta paralela a esta, polo tanto, tamén con pendente menos 8 quintos, pero pasando por este punto. Podo usar a expresión punto pendente, vale? Entón, se escribo a punto pendente, sería I menos 2 igual a pendente, menos 8 quintos, por X menos 0. X menos 0 é X, polo tanto xa non escribo X menos 0, deixo así, vale? E xa está. Recuadro, e veña, moitas gracias.